teñen sempre, digamos, un obxectivo, non? A miña posición a respecto de algo e como me sinto incluída sempre nese algo. Non fago filmes nos que eu este fora. A miña experiencia como directora para televisión pois iniciouse con Libro de familia, a primeira serie que dirixín. Realmente empecé como directora de casting e posteriormente dirixín algunha curta, sobre todo con alumnado, en propostas de personaxes científicos, de mulleres científicas. A continuación dirixín Escoba, que é unha sitcom. Son directora, guionista e tamén produtora. Polo de agora fixen 3 curtas, Restart, Mouras, Einstein Rosen, algún videoclip tamén. Empecé a dirixir programas de entretemento e xa me empecé a meter na ficción, que sempre me gustara. Empecé a traballar como guionista e como produtora executiva e agora estou en Agallas Films, pois tanto producindo como dirixindo e sendo guionista pois tanto de documentais, series de televisión e películas. Son cineasta, o meu traballo móvese entre o documental persoal, o cinema experimental, o cinema etnográfico, a arte contemporánea. Traballo no audiovisual dende hai cerca de 15 anos. Levo moitísimo tempo traballando detrás da cámara como operadora e dire de foto, pero hai pois un par de aniños decidinme a dirixir. Fixen a miña primeira curta documental, A muller invisible. Son directora de cine, guionista, editora e outras cousas de cine variadas que se me ofrezan, pero bueno, traballo no cine. A última curtametraxe que fixen é Sendeiro, que recibiu o ano pasado a subvención de talento, e aparte pois teño outras curtas documentais cos meus pais, quizás máis experimentais, e dirixín unha webserie en relación á Universidade de Vigo chamada Prevenidos. A nivel de acción foi no ano 91, eu estaba a traballar na Universidade Autónoma de Barcelona e fixen un ensaio sobre o sexismo, chamábase Encol Sexismo. E ese ensaio estaba pensado tamén para o Seminario Galego de Educación pola Paz, que foi o primeiro lugar onde se exhibiu. A min gústame dirixir, o sea, gústame ter unha idea, poder traballala e poder desenvolvela. Non pensaba eu que podía estar dirixindo un produto audiovisual, pensaba que, sigo pensando que seguramente teño moitas eivas, non? Pero unha das virtudes de ser director ou directora é ser capaz de ter ao teu redor unha equipa que resolva todas aquelas eivas que ti podes ter, non? Rodearte dos mellores e das mellores para poder levar a cabo un proxecto. Niso sí que me medín ben, non? Cando me ofreceron, dixen, non, creo que hai moitas cousas que non sei, pero sí creo que son capaz de buscar a xente adecuada para esta viaxe. Tiña esta historia na cabeza dende hai moitísimo tempo, apetecíame contala, pero o certo é que como non me miraba como directora, era unha cousa que estaba aí as deixando e tal, ata que te araña un pouco por dentro, queres sair de alguna maneira. Lanceime. O momento no que decidín poñerme detrás dunha cámara foi cando eu bailaba en Vigo e decateime de que cando estaba cos meus compañeiros bailaríns nos escenarios eu sempre intentaba ver as cousas dende fora e ver os corpos dende fora, os movimentos dende fora e comprei unha cámara e comezamos a facer sesións e grabacións cos meus compañeiros. Decidín meterme en audiovisuais precisamente porque me gustaba escribir, construir as miñas historias e pouco a pouco, ao largo da carreira, pois fomos facendo prácticas e probas e pasei por diferentes postos e fun vendo pois que me interesaba especialmente a dirección porque me gusta traballar en equipo e falar cos equipos, conseguir que
que o resto da xente construa un pouco o universo que eu quero construir. Diante da cámara sin que nunca quixen estar, o sea, non me atopaba cómoda, entón sempre vin que o meu lugar era detrás, que ademais me parece como que moves moito máis os hilos e ves moito máis todo o que está a ocorrer que diante da cámara, que me parece que estás como moito máis coutada. E entón, bueno, é unha paixón que tiven dende sempre, o que pasa que non me vía como directora. Pois é unha decisión moi tardía no meu caso. Eu levo toda a vida vinculada á creación, ao audiovisual, fun fotógrafa, traballei de guionista, bueno, como que toda a vida estuve vinculada con este mundo, e son docente audiovisual desde hai moitos anos, pero de dirixir, pois como que non se me ocorrera nunca, non, quero dicir, ni siquiera o contemplara. Cando rematei a carreira fixen un intento por atopar eses nomes non femininos. Todavía continuo, por suposto, porque é un proceso longo, é un proceso de pesquisa. Directoras é un pouco máis difícil de atopar referentes de directoras, na que pouco a pouco se van descubrindo pioneiras e directoras do cine que levaban tempo escondidas. Lóxicamente coñeces as directoras mulleres, pero tamén é verdade que coñecía mulleres directoras en cinema, e no audiovisual non tanto. Hai unha forza moi grande nese sentido con respecto ao xénero masculino, con respecto ao femenino, non? Que volvemos a falar das xeracións, que as xeracións que están son moi fortes. As mulleres poden facer unha dirección de fotografía, poden facer calquera cousa, solamente hai que deixalas facer. É complicado para unha muller abrirse paso nesos ámbitos todavía, porque sí que hai un ambiente como moi masculino, moi, bueno, onde se dá por suposto que a muller non sabe, ou non lle gusta, ou non entende, ou non, e hai que estar como todo o rato demostrando, eso moi cansado. O facer os propios guións e o pensar a posta en escena como parte da dirección non podía facer outra cousa. Tamén fago a produción das miñas pelis. Nos oficios do cinema está moi marcado o xénero. Non me cabe duda de que nalgúns momentos da miña vida seguramente se dixeron cousas, porque cando unha muller é realizadora, penso que tes que de alguna forma demostrar que non solamente eres unha persoa capacitada, técnicamente apta, é dicir, tes que demostrar continuamente que non eres unha rubita simpática que está tentando facer algo que non sabe nin ben que é. Non. Pero estou segura que dixeron. Non unha, senón moitas veces, incluso mulleres. Cando empezo a dirixir xa son maior, para entendernos, xa non lle debo nada a ninguén, a nivel profesional, refírome. Teño o meu camiño feito na universidade, como investigadora, como escritora, como persoa da cultura, como persoa, como activista, e, polo tanto, nunca escoitei nada diante. E as cousas que se digan atrás non me preocuparon tampouco en absoluto. Como directora nunca sufrín ningún trato discriminatorio. Se ben é certo que como directora eu teño moi pouca experiencia, non? Pouco traballo detrás. Como técnica, que é algo no que levo moitísimos máis anos, si algunha vez escoitas cousas como que non vas a poder, que iso non é traballo de mulleres, espera que xa te axudo. Eres a primeira muller, a ver si podes, e entón sí que, iso, pois agora te vas a enterar. Non creo que ningunha muller teña que estar permanentemente defendéndose. Sí, os espazos de traballo e de creación deben ser espazos en positivo, fermosos, sagrados. Sintes como un menosprecio ao que ti estás facendo, unha falta de consideración co que ti estás facendo, e súmase nese caso as dúas cousas, a xuventude e ser muller, que na sociedade hoxe en día son dous hándicaps. Que de repente empezan a falarlle o teu compañeiro en vez de a ti. E dis, pero mira, é que o proxecto é meu, é que escribino eu, se queres falar do guión ou da dirección, falame a min. O teito de cristal é unha fermosa metáfora deso que temos aí, que aquí arriba,
que parece que non existe porque é transparente e permite ver o ceo e permite seguir mirando, pero que ao mesmo tempo é duro, máis que de cristal debería ser de diamante, non? Porque non conseguimos rompelo. En todos os postos, a medida que ascendes e que os traballos requiren máis orzamento, máis responsabilidade, pois atopámonos con eso que chamamos o teito de cristal, que, bueno, solamente se pode romper tomando conciencia, implicando as institucións e de alguna forma uníndonos para alzar as nosas voces e retomar esa voz que a propia historia nos ten robado. Son relacións de poder. E mentre estemos nunhas sociedades que a xemonía está orientada ao rol social que se lle dá ao varón, pois obviamente o xénero funciona con teito de cristal, visível e invisível, ás veces máis visível, agora fixose máis visível tamén co 8M, pero sabémolo perfectamente e iso é o que temos que rachar. É unha forma de dicir que por moito que loitemos, por moito que intentemos, hai un momento onde paramos. Seguramente somos nós mesmas as que, nalgúna medida, e non quero nunca victimizarnos, non? O sea, e culpabilizarnos de algo que acontece porque a sociedade fai que aconteza, non nos atrevemos a seguir. E eu creo que, sobre todo en mulleres da miña xeneración e máis maiores, é a falta de referentes. O sea, ti chegas a un punto e dices, pero isto pode ser, eu podo facer iso, se non teño en quen mirarme, non? Entón, ese teito está aí constante, permanentemente. Penso que algo está cambiando e que non queda moito tempo para que comecen a romperse os teitos de cristal e as barreras que durante tantísimos anos tiñamos impostas. Eu moitas veces en moitos postos que tive me dixeron que era a primeira muller, en moitos. Entón, tes que estar facendo o doble de esforzo. Se ese teito cho quitan, claro, de repente te disparas. Penso que é importante que as mulleres tezamos redes, nos comuniquemos, nos unamos, porque, como outros colectivos, é dicir, para cambiar as cousas hai que facerse visible, hai que tomar conciencia. É no colectivo, no grupo, no que, de alguna forma, alcanzamos a forza suficiente para alzar as nosas voces. Mais alá do cinema, porque o cinema é a vida, se tece unha amizade no que, estando como estamos na mesma órbita, traballando e afrontando as mesmas penurias, a mesma precariedade, a mesma loita por defender un discurso propio, pois é interesante saber que tes na túa contorna xeográfica tantas mulleres facendo o mesmo que a ti. Todas estas redes, ao final, sirven de apoio para que a resistencia sea máis levadera. Penso que case todo o que facemos ten unha responsabilidade. Imagínate ata que punto penso que o que producimos para que se vexa ten responsabilidade. Penso que a ten toda, didáctica, cultural, política. Penso que ás veces esquezo e ás veces non estou á altura do que me gustaría tamén, non? E ás veces o sistema de produción televisivo, sobre todo, que é no que eu máis traballei, pon moitos límites e dependes da produción e dos recursos, dos cartos, máis que limitan as ideas. Sí que é unha responsabilidade, sí. Sí que, bueno, dis, bueno, se podo axudar a allanarlle o camino ás outras, pois mira, mellor. Como outras me allanaron a min. Unha das cousas que a mí me motiva ao final a facer a película tamén é, bueno, que facela, ser eu como muller quen este facendo ese proxecto e abrir a porta a moitas outras que poidan ver que se pode facer, que unha pode ter 25 anos e ser muller en Galicia e facer unha película. É necesario que o 50% da sociedade que está conformada por mulleres teñan voz, teñan ollada, teñan discurso, non? Teñan palabra. Repetímolos permanentemente porque é necesario que o 50% da poboación
este presente á hora de construir unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, un mundo mellor. Eu entendo o cine como pasar por un tipo de experiencia e esa experiencia previa que te fai pasar polo cine ten que ver co teu propio xénero e co rol que te foi asignado e coa resistencia a ese rol ou coa creba, coa determinada norma que envolta ese rol, pero tamén entendo que as transformacións danse e aí neste momento moitas persoas que son feministas e que ven cinema de mulleres e que non teñen que preocuparse se están feito para mulleres. O que é verdade é que cando faz dende unha posición de xénero os teus filmes sí que queres que vexan as mulleres. Para mí non hai un cine feito por mulleres como que se poida encasillar ou como que poida ser un género cine feito por mulleres, que vaya a ser unha cousa concreta, porque mulleres somos a mitad da población e vamos a facer cada unha película diferente totalmente, de distintos xéneros. Cando empecé a dirixir, escollín conscientemente, aparte pensei, no? Isto sí que foi unha decisión meditada, encamiñarme cara pois, ciencia ficción, e cine de xénero, o sea, fundamentalmente ciencia ficción, pero tamén, por exemplo, Mouras é unha curta de fantasía, non? E tamén me interesa o terror, por exemplo, que son xéneros nos que, por exemplo, en España non hai directoras, e no mundo hai poucas. As mulleres fan todo tipo de cine. Unha cousa é certa é que normalmente producimos traballos ou nos producen traballos de menor presuposto. Isto fai que, ás veces, se nos relacione con traballos máis documentais ou máis intimistas, máis de pequenos equipos de traballo. As películas de acción, os westerns, o cine de terror, os xéneros, as comedias e que todo, en xeral, non hai un oco para a dirección por parte dunha muller. Entón, o que ocorre é que as mulleres fan cine, o cine que se lles deixa, que é o cine persoal. As mulleres que facemos cinema non vamos a tratar as propias mulleres como mercancía de consumo, nin como reclamo sexual, é dicir que hai unha intención por dignificar os nosos roles, pero que as temáticas do cinema que fan as mulleres sexan para mulleres, a realidade nos demostra que non é así. Teño decenas de amigas cineastas que fan cinema das marxes, cinema experimental. En ningún caso é un cinema que solamente interesa ás mulleres. Creo que aporta moito que as mulleres cheguemos a contar as nosas historias porque son puntos de vista diferentes que non se están vendo representadas, formas de ver o mundo diferentes. Pero non creo que haxa como unha forma de ver o mundo universal das mulleres e unha sensibilidade femenina concreta que todas compartamos como mulleres, que sea idéntica. No, o sea, creo que cada unha como persoa individual vai a ter a súa linguaxe, vai a ter os seus mecanismos, vai a ter a súa historia, o seu punto de vista. O cine de mulleres é cine universal. O bo cine feito por mulleres é cine para todos e para todas. O cine bo feito por homes será para todos e para todas. O sea, e estou segura que alguén se lle ocorreu unha frase xenial como esa para limitarnos e para apartarnos e para impedirnos estar nos mesmos espazos e ocupar os espazos que nos pertencen. Sempre que te enfrentas a un texto, a un novo traballo, a un proxecto, traballas con unha intención, con un punto de vista e intentas que o teu mundo personal se vexa aí transmitido e eu sí que lle dedico tempo. Non estou segura de que sexa unha declaración de nada e menos unha declaración firme. Por facer cinema pequeno, cinema autoral, con poucos recursos, cinema en definitiva da resistencia, estou defendendo ou situándome nun espazo. A miña obra ten unha intención persoal e de pesquisa do meu. Non sei se é unha declaración de intencións como tal, pero sí que é unha declaración de amor. A
a sociedade ten que reflexionar e ten que tomar conciencia desta problemática. As mulleres estamos esquecidas ata fai ben pouco da propia historia e é preciso facernos, visibilizarnos. Dende 8 de marzo vemos que ademais tamén no cinema estáse a dar unha volta de torca á revolución feminista, é dicir, as mulleres estamos reclamando un espacio para ser escoitadas. Hai certos postos que están condicionados e están masculinizados, igual que outros están feminizados, pero que casualidade que os que están feminizados son aqueles que están máis relacionados cos cuidados, coas estéticas, como pode ser vestiario, maquillaxe, etc. E os masculinizados son os que están nos postos de máis poder e de toma de decisións. En España e polo mundo ves que os presupostos que manexan elas sempre son moito máis pequenos que os que manexan eles. E claro, as pelis feitas por mulleres non chegan aos Óscars, nin chegan a tal, porque ao final é evidente, non, que se tes un presuposto non só para rodar a peli, para distribuíla, para promocionala, para movela, é o que lle vai dar esa visibilidade. O sistema patriarcal durante tantos séculos está aí, non o podemos esquecer e estamos loitando e estamos facendo o posible para que as cousas cambien. Nas escolas, nas universidades, en Belas Artes ou en Comunicación Audiovisual hai un altísimo porcentaxe de mulleres estudiando, pero logo a realidade nos confirma que na Feria de Arte Español por excelencia Arco, pois resulta que o porcentaxe de mulleres é ridículo, expoñendo. Que mulleres dirixindo na películas a nivel nacional estamos falando dun 7%. Na carreira, botei en falta referentes femeninos en todos os aspectos, non somente a nivel a teoría que nos dan, senón tamén a nivel o profesorado. As mulleres quedan as prácticas, por exemplo. Cantas mulleres hai que son as que tiran da práctica e non as que se quedan coa teoría. Son poucas as que lograron chegar aos libros de texto, digamos, e logo cando empezas a descubrir que hai realmente outras creadoras, outras escritoras, bueno, o cabreo é moi grande, porque realmente hai moitas mulleres que traballaron realmente hai anos e que tiñan traballos que eran dunha gran calidade, que chegaron a distribuirse, que funcionaban, en xeral na arte, falo, pero que logo non chegaron aos estudiosos, non pasaron aos libros de texto e, polo tanto, non chegan como referentes para as rapazas que empezamos a estudiar. Con respecto ás referentes, eu non coñecía, xa por exemplo a nivel Galicia, non nos falaron de editoras, nin respecto á animación, e se falou foi moi por enriba. Entón quizáis está aí non sei se dicir o problema, pero o lugar onde atopar a solución quizáis sexa buscar dentro dos temarios das asignaturas, non oco, porque oco, quero dicir, que dicir oco é como dicir, imos facerlles un favor, non, para introducilas, senón dar cabida e igualar os referentes femininos dos referentes masculinos, pero para iso é necesario unha investigación, é necesario que o profesorado estude, porque o mellor o profesorado non sabe. Xa están cambiando cousas. Por un lado, hai que cambiar a nivel educativo, como se educa as rapazas, que se xan conscientes desde o primeiro minuto de que son libres de desarrollar as súas capacidades na dirección que elas desexen, que poden chegar a facer cousas, educalas na igualdade desde o principio e non construir ese tellado de cristal que impide moitas veces a unha mesma visualizarse en postos de poder, que ese como un dos primeiros das primeiras barreiras que unha ten que superar, ¿no? Ser unha mesma capaz de visualizarse e de querer chegar a dirixir, a estar en postos de poder. Creo que é un tema cultural moi importante, moi difícil, que probablemente é o máis complicado, que como se nos educa, ¿no? E as mulleres se nos educa para bueno, digamos, como con máis prudencia, non? Para meter menos a pata, para equivocarnos menos, para sacar menos o pé fora
do sitio que corresponde, non? A educación é o audiovisual, a educación son os libros, a educación é a televisión, é a sociedade. Entonces, hai que construir discursos para que os nenos e nenas do futuro estén educados na igualdade. Eu vexo moitas veces cos meus alumnos e alumnas, non? Que cando pregunto, quen fai isto? Bueno, pois os rapaces sacan máis peito, non? En plan de, igual non, bueno, pois non saben ou non o teñen tan claro, pero digamos que se atreven, son máis osados, non? E as rapazas, e creo que isto sí que é un tema cultural, non? É un tema educativo, pois son máis prudentes, non? Entón, esta prudencia, claro, moitas veces fai que, bueno, pois, que te botes para atrás. Polo de agora, temos unha lei que non se cumpre. Se se cumprira, seguramente poderíamos conseguir que as mulleres houvese máis mulleres directoras de fotografía, máis mulleres nos postos de arriba, nos postos de organizativo, nos postos de mando, nos postos de responsabilidade. Institucionalmente, pois, tamén apoiar, que xa se empeza a facer, xa se está facendo, o cine feito por mulleres. E por último, na distribución, nos festivais, que tamén xa se empeza a facer, apoiar tamén que exista unha preocupación por ter unha programación paritaria na que haxa discursos femeninos e masculinos de xeito igual e que poidan chegar tamén á distribución. A ollada das directoras muda na mesma medida que mudan as olladas das mulleres nunha sociedade que está cambiando permanentemente e que está máis concienciada, máis comprometida. A min influenciaronme moitas persoas pola súa maneira diferente de ver as cousas. Entón, eu non sei se miro dunha forma diferente ao resto, pero cando realizo as miñas pezas busco falar dende un punto que non vexo noutros lugares, que é o meu, obviamente. O meu é persoal e por ser persoal, cada mirada creo que é distinta. Nos, claro, que temos unha mirada, unha ollada diferente sobre o mundo. Lóxico, non? Nos respiramos, vivimos, pensamos, sentimos de outra forma. Queremos ter igualdade de oportunidades. Sabemos perfectamente que non somos iguais. Postúlase a sensibilidade como un rasgo puramente feminino. A min non me importa porque penso que é sumamente importante neste momento de cambio, ademais, que estamos vivindo. Sensibilidade, o coidado, a empatía. Defendo completamente porque é algo que os propios filósofos máis contemporáneos están defendendo esta componente como algo absolutamente humana, quer dizer que se prescindes dela tamén tolleitas en ti mesma unha posibilidade que nos define, non? E que está entrando tamén no universo masculino, obviamente. Se usan para limitarnos e para dicir que sensible pode ser sinónimo de sensibilero, romanticón, non sei o que queren dicir con iso. A mí, se alguén me di que eu son sensible ou que unha persoa é sensible, pareceme maravilloso, non? Gústame xente sensible. As mulleres non podemos narrar de xeito seco, duro, porque a min é como me gusta. Que digan sensible e que ademais dese digan todo o demais que teñan que decir de cada película, de cada muller que vexan, porque estou absolutamente segura que todas e cada unha das películas das mulleres, ademais de sensibles, son moitas máis cousas. O que fai falta é unha boa revolución da sensibilidade, pero por parte de homes, de mulleres, de quen queira coller unha cámara e contar unha historia. Entón, por iso é preciso que as mulleres revisemos a nosa propia historia para non alienarnos, recoñecernos nese espello e que esa mirada non nos produza unha distancia, senón un grato recoñecemento.